Prodeme naceu alá no ano 1980 por iniciativa dun profesor de educación especial que non sabía que facer cos seus alumnos que chegaban á maioría de edad. Non tiñamos nada na sociedade, non tiñamos nada no entorno de Monforte, como en outras moitas cidades de Galicia, e a inquietude deste profesor foi crear unha entidade para poder darlle salida laboral e integradora dos seus alumnos con discapacidade. No ano 83 foi declarada de entidade sin ánimo de lucro e declarada de utilidade pública. Nos apostamos por ciertas actividades normalizadoras. No seu día tuvemos unha gran explotación gandeira de ternera gallega. Estamos entonces ahora na biomasa. Na biomasa tuvemos un acierto porque estamos suministrando biomasas a 30 km ao entorno de Monforte. E pois seguimos con outras actividades como pode ser en Escayola, aunque a menor nivel, carnicería que tamén temos. Intentaremos tamén facer algo no turismo. Temos nestes momentos usuarios, 110 personas, entonces fomentamos todo tipo de actividade inclusiva, tanto no laboral como no ocio e deporte. Para o noso deporte é fundamental colaborar con outros centros a través de Special Olympic para poder dar actividades compartidas, creando ilusión e creando motivación para poder salir do centro e competir sanamente con outros compañeros de outras entidades. O noso lema da discapacidade é queremos ganar e se non nos conseguimos deixar de nos ser valiente no intento. A discapacidade necesita apoios, como calquer outro colectivo. Necesita apoios puntuales, pero tamén queremos demostrar que os nosos fillos con discapacidade crean riqueza no seu entorno. E ainda hoxe seguimos loitando, pero lógicamente desde outra perspectiva, desde outro prisma, pero que sigue sendo necesario porque os direitos adquiridos, se non nos peleamos, se perden. Un agradecimento moi especial á Fundación Breogán por este detalle que ten hasta o noso colectivo. Agradecemos a título personal Prodeme, pero creo que o quero trasladar ao mundo da discapacidade, que estou seguro que se van sentir reflejados en ese reconocimiento.